A titular de Mar, Rosa Quintana, reuniuse esta mañá en Santiago cos patróns maiores e representantes das federacións de confrarías, unha xuntanza que tamén asistiu o alcalde en funcións de Ribeira, Manuel Ruiz. A reunión tiña como principal finalidade tratar de aclarar diversos aspectos relacionados co proxecto de depósito nunha zona próxima á illa de Sálvora dos residuos procedentes da dragaxe do río Lérez. Con ela tratábase de atallar toda a polémica suscitada a raíz de que se fixera pública a dita actuación. Quintana mandou unha mensaxe de tranquilidade ao sector, aludindo a que o proxecto se atopa aínda nunha fase moi preliminar, pendente de coñecerse os estudos de impacto ambiental. Neste momento estánse a rematar todos os estudios que teñen que ver ca declaración de impacto ambiental. Habrá un período de exposición pública para ver todas as alegacións que cada un queira presentar e logo se tramitarán todos os informes correspondentes tanto diante da Consellería de Medio Ambiente como do Ministerio de Transición Ecolóxica. Polo tanto, eu apelo a que por Dios se deixe de crear tanta alarma no sector pesqueiro, que se pense que é un sector que genera unha actividade económica importante, que nestes momentos ao frente da Consellería está unha persona que sempre velou por os intereses do sector pesqueiro e tamén, por suposto, por facer que a pesca fora sustentable e, polo tanto, conservando tamén o medio ambiente. Rosa Quintana negou tamén que os residuos foran contaminantes. Nestes momentos o que podemos acreditar é que dos análisis efectuados os áridos da ría do Lérez non teñen contaminación ningunha. E iso estará a disposición do público en xeral para que poidan ver e contrastar. A Xunta reafirmase así no seu compromiso coa actividade pesqueira, marisqueira e náutico-recreativa nesa zona, aludindo a que nunca adoptaría unha decisión que puidera ir no seu prexuízo.